Dende o Concello informaron que xa se procedeu á paralización da obra tras comprobar que carecía de algúns permisos e informes sectoriais. O alcalde indicou ademais que se atopa en conversas coa empresa promotora da instalación para buscar un emprazamento alternativo, máis afastado dos núcleos de poboación, pero que garanta tamén a cobertura telefónica da parroquia. O Goberno Municipal o que fixemos foi mandar a patrulla da Policía Local que vixía o urbanismo e paralizamos a obra ao detectar que non tiña todos os permisos regulamentarios presentados. Ademais, faltaballe algún informe sectorial e, por tanto, dende o Goberno Municipal actuamos de maneira áxil, dilixente, para que esa obra se paralizase. Ao un tempo tamén eu mesmo como alcalde puiden falar co responsable da empresa que estaba instalando a antena para intentar mediar e buscar novas localizacións que poidan satisfacer non só a propia empresa, sino tamén os propios veciños e veciñas e que poida instalarse nun lugar máis alonxado das vivendas e non tan próximo a un centro escolar ou núcleo de poboación. Pola súa banda, o PP recrimina ao Goberno que teña autorizado esta infraestructura ao carón das vivendas, cando hai anos, dende a oposición, rexeitaban a instalación dunha antena no campo de fútbol de Bentín, moito máis alonxado da zona residencial, por posibles afeccións á saúde pública. Fai pois uns anos, creo que foi no 2016, o señor Pérez Barral, a cabeza do BNG, criticaba que se fose a colocar unha antena de características similares en Bentín, donde o campo de fútbol de Bentín, porque era mala para a saúde, porque era perxudicial, porque a Organización Mundial da Saúde, etcétera, etcétera, e que iba a loitar polos veciños. E agora, con el no goberno, estáse a tramitar unha autorización para poñer pegada a unha casa. E, polo tanto, ao mellor, a idea de poñela no campo de Bentín non era tan mala. E haberá que reconsiderar se ese é o lugar apropiado para ofrecerlle á empresa que vai a colocar a antena.